digital. En cada tempo, cada xeración, o grupo literario, o grupo de afinidades persoais ou literarias, fixou en revistas de publicacións periódicas o seu ideario estético, o seu pensamento literario, ás veces nun ou dous números de xeito efímero. E dende a ELGA, xa desde hai anos, notamos que falta unha publicación destas características, pois os autores e autoras, os seus cadernos, os seus blogs, páxinas web, foron establecendo a súa relación dialéctica coa sociedade en xeral e cos máis próximos en particular. Estamos nun momento en que desapareceron 3 xornais nos últimos meses, todos en galego, desapareceron en consecuencia os suplementos literarios, e nós non nos resignamos, evidentemente, pensamos que tenemos que seguir a construir o futuro, seguir a crear. Entón, pensamos que a hora de crear unha revista digital, pensamos que reflexionar sobre ela aquí con vos faría que se debateran de algún xeito neste encontro os parámetros nos que se moven en este tempo as revistas digitais, non? Así, creemos que é necesario crear un soporte digital para confluirnos como lugar de debate, como lugar de creación. Mas creo tamén que o feito de reunirnos hoxe aquí trascende o feito da creación dunha revista, tomar conciencia de que está a ser derrubado, está a ser barrido, está a ser intentado, e non sempre conseguido, pero básicamente está sendo intentado barrer ou derrubar o traballo dos últimos 30 anos, non? Dicer, aquilo que de alguma maneira as xeracións que xa imos tendo, como diríamos en María, certa idade, pudemos aportar a esta sociedade, pois está nosa, pois está sendo barrido. Entón, é importante reunirnos para seguir a construir presente, construir futuro, e penso que nisto vamos a todos a vida, non só como cultura, como literatura, como idioma, senón mesmo como seres humanos que habitamos neste anaco de territorio que se chama Galiza. Así, é importante situarnos hoxe aquí alrededor da palabra, escoitando as vosas ideas, os vosos proxectos, e, de alguma maneira, será unha oportunidade de achegarnos ás novas linguaxes, tecnoloxías, a pegada digital que estes novos tempos nos presentan. Sexa cal for a linguaxe nos novos tempos, sexa cal for a relación interxeneracional, non esquezades que, a máis da opción persoal de cada un de nós, sexa estética ou de comprensión ética do noso ideario, non podemos esquecer que somos fillos dunha terra e dun tempo concretos que necesita da nosa obra e do noso pensamento creador e, como non, da intervención na sociedade. E reitero o que xa dixera hai 2 anos e fixados como era algo máis que unha premonición. Este é o noso tempo, pois falando en clave do futuro, agora sí, nunca estivo tan en perigo desde os tempos da pre-autonomía o noso idioma como ferramenta de creación e o papel do escritor como instrumento de calidade democrática na sociedade, como conciencia crítica de toda a sociedade. Entón, eu creo que o que imos a facer hoxe, de alguma maneira, arredor crear unha revista digital, que era un pouco a idea, o substrato do encontro, de alguma maneira, tamén é situarnos neste tempo histórico no que estamos a viver e que, pois ben, a xente máis nova, pois, non é futuro, é presente, ten que ser presente actuante. Entón, imos a iniciar esta xornada que, como sabedes, tamén foi reducida a unha xornada dun día, en canto que o
cordoberías que facíamos antes, a Dirección Xeral de Xuventude retirou totalmente as subvencións que había para facer esas actividades e quedou reducido así, pero é determinación da ELGA que todos os anos se celebre esta xornada sobre os temas que se vexan que son así de máis actualidade. Entón, a conferencia inaugural miraremos a ver que a técnica nos acompaña, xa que nos abandonou, que será de Tati Mancebo, a revista literaria de la digital, As Alternativas. Tati Mancebo, naceu na Coruña, é licenciada en Filoloxía e Iglesia pola Universidade da Coruña, de aquí. Hai uns minutos que soubemos que non nos asistía a técnica, era presentados primeiro unha selección de revistas literarias digitais que están online, ven o proxecto completo ou ven unha página web onde se anuncia e que serve para canalizar as vendas no caso das revistas que se venden, non? Entón, tiña unha selección de páxinas galegas e da lusofonía, do resto da lusofonía, unha serie de revistas en castelán do Estado español e de América e unha serie de revistas en inglés, tanto británicas como norteamericanas. Entón, eu pretendía pasalas moi rapidamente, comentar alguna cousa sobre elas, cousas que podo comentar así un pouco por riba, sin telas diante, para que tivésemos todos que partísemos dun contexto común para despois ver como se podería estruturar unha revista literaria online, como podería ser un proxecto de revista literaria online, non? E ir concretando ese proxecto coa vosa participación tamén. A idea era ese proxecto ir poñendo, pedir a axuda a Edu para que me asistise coordenador para ir nun corcho virtual e poder poñendo unha serie de post-its cos temas, coas funcións, coas tarefas, co plan de comunicación, todos os elementos que entran en xogo a hora da edición dunha revista digital. Si pasados uns minutos solventamos problemas, pois collemos ese fío que traía previsto. Si non quedamos problemas solventados, pois intentaremos facelo así, de viva voz e con moita imaginación, e pedirle igual a Edu axuda nese sentido, pero cun papel e un bolígrafo de toda a vida. Bueno, de toda a vida non, no último século, nada máis. Ben, entón, vou comezar así coas características xerais de revistas literarias digitais. Normalmente, cando buscamos revistas literarias, atopamos, eu diría que, basicamente, dúas modalidades. É un caso que a revista este completamente online, como dicía hai un momento, ou ben atopamos unha página web de revista onde se anuncia a revista, hai diversos contidos seleccionados, pero despois para acceder ao número completo da revista en curso e aos anteriores hai que descargar un arquivo. Entón, ese arquivo ás veces é descargado de balde, non temos que pagar pola súa descarga, é unha descarga libre. Normalmente, até agora, a maior parte das revistas que utilizan esa modalidade o que ofrecen é un PDF para descarga. Aproveito para comentar que o PDF é un formato de arquivo que está orientado para impresión, é dicir, o que ves na pantalla é o que vas a imprimir e toma como base a páxina. Por tanto, desde o que vemos na pantalla ao que imprimimos non vai cambiar ninguna palabra de sitio, non vai haber saltos de páxina ou de parágrafo, sino que vai sair impreso exactamente tal e como vemos na pantalla. Iso está moi ben cando pensamos nunha pantalla de tamaño A4, pero se pensamos en distintas pantallas, é dicir, para unha pantalla de tamaño A4 que o acepte ben, ou para imprimir ese arquivo e realmente lelo en papel. Pero se pensamos en ler en pantalla e en distintos formatos de pantalla, o PDF empeza a dar problemas. Por qué? Porque no ordenador sí podemos axustar, ainda que sexa un ordenador pequeno de 10-12 pulgadas, podemos axustar para ver o ancho da página completa. Pero unha vez que intentamos ler nun lector de libros electrónicos de cinta electrónica que normalmente teñen pantallas entre 5 e 10 pulgadas como moitísimo, pero os de 10 incluso están pensados xa para ler xornais, ni siquiera para ler libros, non?
pois ese PDF o que vai facer vai ser encollerse para que nos entre na pantalla. E entón, ao encollerse, as letras e as imaxes van quedar moi pequenas. Podemos ampliálo, pero se o ampliamos se nos sai do marco da pantalla. Entón temos que andalo movendo para ler as líneas completas. Entón non é un formato do máis adecuado para ler en lectores de tinta electrónica, para ler en móviles, que non sei se ledes en móvil, eu cada vez estou máis... Teño unha teima especial por non ir cargando con moitos aparellos, os menos posibles. Entón todo o que podo facer no móvil non cargo con outro aparello máis, non? E para un PDF, para ler un móvil, pois é unha loucura. Entón existen, a día de hoxe, outros formatos que se axeitan mellor aos distintos tipos de pantalla. O formato que parece ser que quere ser o estándar dos libros electrónicos é o que se chama EPUB. E así como o PDF está orientado cara á impresión, o EPUB está orientado cara á lectura en pantalla. Non ten unhas dimensións de páxina fixas, sino que é o que se chama un formato líquido, que se axusta a calquera pantalla que temos. Se reacomoda a calquera pantalla. Entón recompóñense as liñas, os saltos de liña, etc. Até a versión actual vixente do EPUB, que é a versión 2, que é a que se está utilizando agora para vender libros electrónicos e demais, o que podemos incluir neses EPUBs é texto e imaxes, basicamente. Incluso nas distintas tipografías que se poden utilizar non hai demasiada marxe, porque ti podes incluirlas a ese EPUB, pero despois dependes de que o lector de libros que utilice o usuario teña aprendidas esas tipografías ou non. Se non as ten aprendidas, vai identificalas con algunha das que ten xa e entón o resultado da experiencia da lectura pode ser moi diferente nunha pantalla do ordenador a un lector de tinta electrónica, por exemplo, porque lle vai quitar un montón de formato que tiña originariamente ese EPUB. Ben, pois está a piques de publicarse, dixeron que agora para outono, a versión 3 do EPUB. E a versión 3 admite xa de maneira nativa, porque antes había trucos para facelo, pero o mesmo non funcionaban despois en todos os dispositivos, pois a versión 3 admite de maneira nativa xa a inclusión de vídeos, MP3 e outros obxectos multimedia dentro do libro. Entón, cando esa versión estea madura e se publique, que parece ser que próximamente, un libro de maneira nativa, a través dun editor de EPUBs, poderemos crealo con texto, imaxes e todo tipo de obxectos multimedia tamén. Eso que se ve nesas aplicacións para o iPad que se anuncian moitas veces Alicia no País das Maravillas, a Terra sen vida de Eliot, que foi o libro electrónico máis vendido hai uns meses no Reino Unido, que tiñas un montón de cosas na aplicación para iPad, un montón de cosas para arrastrar, voces lendo os poemas, as partes dos poemas, imaxes, actividades para facer e tal. Todas esas cosas se van poder facer moito máis facilmente con nova versión de EPUB. O EPUB é un formato libre e aberto. Está feito por empresas, pero por un conglomerado de empresas internacionais e que non están precisamente centradas no ámbito da edición do libro, sino incluso que, polo menos originariamente, había máis empresas da publicidade e do deseño que do propio libro. Ben, pois entón, dito isto, retomo o tema da revista digital e dicía que a primeira modalidade da que falaba era esa, en que nunha página web se mostra unha selección de contidos e hai un arquivo para descargar, que pode ser de distintos formatos. Este arquivo, como dicía, pode ser ou ben de balde, porque a revista se distribúe de balde, ou ben pode ser con un preto. Entón, esa página web ten o que se chama unha pasarela de comercio electrónico para que ti, unha vez que faz un ingreso a través de PayPal ou da tua tarxeta de crédito nunha conta, entón abreseche o acceso para descargar esa publicación. E unha vez que a tes descargada, podes, en principio, lela en distintos dispositivos. Ás veces, as publicacións, sexan libros ou revistas, teñen o que se chama DRM, que son as siglas de Digital Rights Management, e outras veces non o teñen. Cando teñen DRM, iso quere dicir que levan asociado un programa que inclúe os teus datos, os datos da persoa que o comprou, e entón só esa persoa pode ler ese libro. Non podemos prestalo, nin enviarlo a ninguén. Podemos enviarlo ao arquivo, pero non vai recoñecer os seus datos, o seu ordenador, entón non o vai poder abrir, en principio. Entón, está pensado para, pois iso, que non se fagan máis copias das oficiais de un arquivo. O que pasa que despois, na práctica,
como toda limitación que sabéis moitos os risos entre o público, como todas as limitacións que se intentan poñer aos arquivos, todas se poden romper. Entón, realmente, o único que fai falta é Google. Saco este tema a colación porque é un tema en controversia actualmente, se é beneficioso ou perxudicial. Cada vez hai máis editores convencidos de que o DRM ten menos beneficios que vantaxes, porque entorpece, primeiro xa, moitas veces o proceso de compra. Calcúlase que polo menos unha de cada 4 ou 5 intentos de compra de materiais con DRM non se poden finalizar, porque requiere un proceso complicado de que os datos viaxan moito polas redes do mundo para integrar todos esas o perfil do usuario, e entón se producen dificultades técnicas como as que hoxe temos aquí en moitas ocasións. Entón, fálase que entre un 20 e un 30% das compras que estaban decididas xa non se chegan a realizar por dificultades. Iso é renunciar inicialmente a moito xa, non? En segundo lugar, como dicíamos, o DRM se rompe, e unha vez que se rompe, o libro se pode espallar. E son libros ou revistas, un montón de copias que os editores non controlan. E non controlalas xa non é os cartos que perdes de vendas, sino que non sabes unha boa parte dos teus usuarios quen son, que foi o que lles interesou de aí, etc. Que hoxe en día, como se pode facer, é moi importante a hora de levar a cabo técnicas de marketing e isto. E de manter unha comunicación cos usuarios, que é a maneira de fidelizalos e de seguir vendéndoses cousas máis adiante, non? E dicíase que os editores que eran reacios a retirar o DRM dicían que, claro, que deixar os contidos libres que os ochos vai pagar unha persoa e despois ninguén máis. Iso tamén está relacionado co tema dos prezos, que inicialmente aos contidos digitais intentou poñérselles un prezo similar ao que tiñan en papel, un pouco máis baixo, ao principio sobre un 10% máis baixo, que en poucos casos chega hoxe en día a un 30% menos. Os editores, con razón, eu creo tamén, actuaban desta maneira sendo bastante conservadores, no sentido de que ainda non sabemos realmente que custos teñen os contidos digitais, porque moitas veces estamos levando a cabo procesos que, como son novos, nos levan máis tempo do que nos va a levar no futuro, pero e se despois non nos leva tan pouco tempo como agora pensamos. Entón, os prezos serán conservadores nese sentido. O que pasa que nos Estados Unidos, que é o mercado de contidos pagados máis significativo de Occidente, van bastante máis rápido que na bella Europa. Entón, os prezos dos libros, unha vez que xa tiñan certa práctica manexando os libros, revistas, etc., empezaron a baixar até axustar custos, porque a competencia entre unhas editoras e outras pois tamén tiña a súa importancia. E desde Europa tomamos como referencia eses prezos dos Estados Unidos e exiximos aquí os mesmos, cando os editores en moitos casos non teñen a seguridade de que sexa viable facelo. É dicir, hai moitas veces que se botan moitas pestes contra os editores porque non se moven, porque non arriscan nada, pero a situación deles tampouco é tan simple. Ainda que eu como usuaria me gustaría que fose a situación diferente a como é. Bueno, pois entón, isto sobre os produtos que se venden, como se poden, en que formato e de que maneira se poden vender. Volvo entón a este lado, xa que non teño pantalla, volvo a este lado a revistas que están completas en internet. E podemos pensar as revistas literarias, as que temos en mente agora esta mañá. As revistas literarias que están completas en internet e de acceso libre necesitan, como toda revista, un financiamento. Pode ser que o equipo que fai esa revista non cobre, que o pagan porque les gusta, porque se divirten, pero ainda así sempre hai uns custos. Por moito que collamos servidores gratuitos ou que fagamos un blog, é moi probable que se a revista ten un ámbito reducido e un público pequeno, pois entón si podamos facela sin custo de ningún tipo. Agora, se a facemos como blog nun servidor gratuito, sabemos que estamos a expensas de que ese servidor funcione sempre ben ou non.
Por exemplo, Twitter é unha rede social que está moi extendida, ten moitos millóns de usuarios e que cada vez parece que funciona mellor. Pero Twitter, que empezou no ano 2007, era difícil facer algo a través de Twitter que requirise certa seguranza de que iso ia estar aí, porque fallaba moitísimo, estaba caído un montón de horas e un montón de veces. Entón, podemos facelo sin custo ningún? Sí que é posible, pero que saibamos que se queremos ter a seguranza de que controlamos todo o proceso, si queremos un servidor para nós custa diñeiro, si queremos un deseño mínimamente original que non sexa o dunha plantilla que xa está custa diñeiro, etc. E entón, como financiar unha revista? Pois está as achegas persoais dos equipos que as conforman, que é algo moi habitual, pero pensando xa e levando ao caso a unha posible revista literaria que puidésemos facer en Galiza e tal, pois eu creo que para ter o financiamento que precisase, de que podería ser, pois poñamos por caso uns centos de euros ao mes, sempre cando o traballo estivese repartido entre o equipo que o fixese desinteresadamente, creo que non habería ningún problema en contar con publicidade, e non necesariamente publicidade de que se non ten un número enorme de visitas á revista, a publicidade de Google normalmente non nos vai dar absolutamente nada. Vai ser un traballo e unha preocupación que non vai reverter en cargos. Onde se podería encontrar financiamento? Pois eu creo que nas editoras galegas. Nos temos falado moitas veces con distintas editoras e o que comentaba Cesario, hai 3 xornais que desapareceron. As editoras, por moito que estemos en tempos de crise e moi críticos, ademais, por moitas razóns, así como teñen que editar libros, teñen que gastar certos cartos en publicidade. Entón, se non hai, tanto máis, se non hai medios en galego que até agora había, se abren outros medios especializados, eu estou convencida de que o farían sin problema. Posibilidades de facer unha revista literaria de pago para vendela, unha revista digital, eu realmente vexo difícil no noso ámbito, pero esta é unha opinión persoal xa. Creo que de facernos, a xente que estivese interesada en unha revista, debería estar pensada como sí para que dese un beneficio, pero que o beneficio non creo que sexa posible, nin tal vez o máis interesante que fose un beneficio económico directo, senón o beneficio debería ser a promoción da nosa literatura. E non só aquí, entre os nosos lectores, sino que fose tamén unha ferramenta de comunicación con outros sistemas literarios do mundo, un lugar onde se puidesen promover as traducións da nosa obra e de obra de fora, e unha canle de comunicación con outras revistas, con outras asociacións de escritores, etc. Iso é moi difícil levar a cabo persoalmente. Un escritor pode ter un blog, e nese blog pode ter moitísimo público, ou non ter tanto público, pero ter unha comunicación moi boa cos seus lectores. E iso pode facer unha persoa soa. Agora, se estamos pensando en tirar cada un na súa medida do mesmo carro, que neste caso é facer viable a continuidade das publicacións da literatura galega, e incluso aspirar, porque eu creo que hai que aspirar é digno e lícito e ten que ser a nosa ambición, a profesionalización. Eu creo que para iso hai que estar, primeiro, unidos nós e traballando en equipo nós, para poder comunicarnos e establecer canales estables con outros grupos, outras revistas, etc. Entón, nese sentido, creo que unha revista que podería contemplar, tal vez non todos os temas, porque tamén depende do equipo que acabase facendo, pero que podese contemplar creación, traducción, crítica, referencia de actualidade, e xa digo, tendo en mente as linguas próximas, máis próximas en canto aos aspectos filolóxicos e máis próximas tamén en canto ao mercado e en canto á comunicación de culturas, non? Pois, tendo todos eses elementos en conta, eu creo que podería ser tremendamente interesante. Traer a esa revista escritores de outros sitios e levar escritores e escritoras nosos a outras revistas e a outros espazos internacionais. Esa é a mentalidade que pretendía, xa digo, mostrar
revistas galegas e da lusofonía, revistas españolas, tanto as unhas como as outras están bastante centradas no seu. E teñen seccións de convidados que son a parte extraordinaria da revista, non? Pero nas revistas do mundo anglófono a mentalidade é un pouco diferente e eu creo que é moi interesante. De aí o meu interese por mostrar os exemplos. As revistas que a mí me parecen máis potentes en inglés, primeiro, dan unha relevancia moi grande á creación propia dos seus propios escritores. Teñen un consello editorial férreo, é dicir, os criterios de calidade priman, xa sei, habla de todo, amiguismos en todas partes, pero como filosofía eu creo que é fantástica. Priman os criterios de calidade a hora de selección da obra. Admiten orixinais, hai un tempo establecido que non é moi pequeno, pero normalmente cumpren sempre, tal vez entre 2 ou 3 meses é o máis habitual. Todo o mundo recibe resposta e as cousas que de verdade gustan son as que se publican. Eso en canto á literatura propia deles. Ás veces están articuladas cada número sobre temas ou sobre tramos generacionais ou sobre temas motivos literarios ou sobre temas de actualidade, non? E como afecta iso á literatura. E dicía, esa é a parte da literatura deles. Pero despois teñen con gran relevancia dentro da publicación literaturas de fora. Tamén, moitas veces, organizando a través dos números da propia revista por temas, por áreas xeográficas, por linguas, por xeracións, etc. Para darlle unidade a cousas que ás veces aparentemente son bastante dispares. Funciona exactamente igual que cos orixinais da súa literatura, é dicir, fan propostas, demandas de orixinais que lles chegan. Sí, están apuntando que as referencias das revistas todas que pensaba mostrarvos hoxe que sairán no blog desta xornada, que Letras Novas globaliza o RG. Sí, dicía que os orixinais que demandan periódicamente seguen exactamente os mesmos pasos que os orixinais propios das súas literaturas. Pasar polo consello editorial sobre o baixo exixencia dos criterios de calidade. E entón, a partir de aí, organizan, fan introducción, comentarios e se tercia, etc. E traballan moitísimo con intercambios con outras revistas. É moi fácil buscar referencias de escritores cos que poñerse en contacto para preguntar a onde nos podemos dirixir ou ás propias mesmas revistas directamente e para facer eventos na rede en común con eles. Eu creo que é unha boa filosofía de vida tamén, aparte de ser na rede, dar para recibir a cambio. E na rede, a miña experiencia de un montón de anos traballando cada vez máis intensamente online é o que é a conclusión que saco. Cando ofreces, recibes. E sobre todo si ofreces, ademais de unha posibilidade de un momento de alegría ou de gloria ou de popularidade a alguén a través de darlle a posibilidade de publicar nun contexto alleo, si lle ofreces unha canle de comunicación permanente para poder facer cousas a través dele. Digamos, imaginemos que nos proponemos os que estamos aquí e as que estamos aquí facer unha revista literaria. Somos 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 persoas. 22 persoas. Supoñamos que lle dedicamos cada persoa unha hora a semana. Serían 22 horas de traballo a semana, que sería como unha persoa a media xornada, máis ou menos. Debería ser máis que suficiente para sacar unha revista moi interesante adiante. Por curiosidade miña, se a levásemos a cabo, das persoas que estades aquí, cantas vos comprometeríades agora en facer unha revista literaria dedicándolle, que dicíamos, unha hora a semana e non máis de unha hora a semana? Sí? Pois casi temos unha revista, sabe? Ben, vou seguir facendo preguntas. A seguinte pregunta é: revista só de creación
ou de creación e crítica? Levantamos a man os que queiran unha revista só de creación. Levantamos a man os que queiran unha revista de creación e crítica. Ben, tamén levantar. A pregunta é, publicamos só produtos rematados ou contemplamos a posibilidade de que haxa tamén traballos en xestación dentro da revista? É dicir, o que podería ser, por exemplo, unha residencia de escritores e escritoras online, onde houvese xente por un período de tempo para facer un proxecto concreto. As persoas, os escritores, mandarían eses proxectos concretos ao Consello, que sería quen escollería este proxecto sí, este non, este de tal data, este tal. Proxectos, quen quere ter na revista só proxectos rematados? Quen quere ter proxectos rematados e proxectos abertos? Vale, parece que lo de agora temos moitas cosas en común. A revista sería unha revista... Credes que é importante que sexa que a revista sexa só de poesía, só de narrativa, só de teatro, ou que con esta forza de traballo que temos aquí poderemos facer unha revista sobre todo? Primeiro vou preguntar a ver quen estaría interesado, sin desbotar a posibilidade de facer unha revista interdisciplinar. Vou vos preguntar primeiro a quen lle interesa máis a poesía, quen lle interesa máis a narrativa e a quen lle interesa máis o teatro para a hora de facer unha revista. A quen lle interesa máis a poesía? Como 10 ou 11 ou 12, non? Bueno, xa contaste, non? Non estou contando. No, sobre 12, unha cousa así. A quen lle interesa máis que fose principalmente de narrativa? Unha persoa? 2, 3, 4, 5, 6? Sí. E a quen lle interesaría que fose máis unha revista de teatro, principalmente? Unha? Dúas? Vale, temos de todo, pero parece que a xente que temos aquí... Ensayo? Sí, o que pasa é que ensayo... Sí, bueno, eu estaba pensando en crítica, pero pode haber aí ensayo alén da crítica, non? Ensayo, temos interese? Sí, non? Pero ensayo literario, ensayo... Do tipo que sexa, claro. Científico... Claro, ben. Ben, pois entón temos, polo de pronto, agora, antes de polo de pronto, quen querería unha revista interdisciplinar e quen non? Quen a quere interdisciplinar? Sí, eu creo que estamos de acordo nisto. Pero ao mesmo tempo vemos que hai varias persoas máis interesadas na poesía, varias no teatro, varias no narrativa e varias no ensayo. É dicir, que teríamos tamén, porque para facer unha revista interdisciplinar fai falta un equipo interdisciplinar. Entón, se non o tivésemos, dificilmente poderíamos facela. Pero parece ser que é así. Ben, entón, agora sobre a crítica, que parece ser que todos queremos que haxa tamén sección de crítica. A crítica, primeira pregunta, crítica só da obra publicada na revista ou crítica de obras da revista e de obras externas? Crítica só da revista? Crítica de todo tipo de obras de dentro e de fora? Sí, vale, está claro. Estamos falando de que é unha revista digital. A crítica literaria debería ser só de obra digital ou tamén de obra en papel? Sí? Levantades a man os que credes que a crítica de obra digital e obra en papel? Vale, parece que temos maioría contundente. Como dicía, creo que o papel... Bueno, parecemos importante o criterio que eu dicía de que o Consello Editorial é o que selecciona e decide cos criterios de calidade. Parecemos importante isto? Sí? Perdón, sí. Unha variable que temos pensando na propia asociación é o de literatura oral. Ah, sí. Como a sección. Pois tamén é unha posibilidade. Pensades que debería ter un papel a comunidade a hora de escribir na revista? Ou vai ser unha cousa que está aí, que se lé e non se participa, ou que tamén se debería poder participar con comentarios? Se algo digital, tes que telo aberto. Se xogas a ser digital, tes que telo aberto. Eu estou totalmente de acordo, pero hai moitas revistas que non o teñen en conta. É un risco, sí. Pero... Un risco a certo punto tamén, eu creo. Non? Sí. En que sentido un risco? O sea, un risco que non teñas aportacións, o sea, que hagas unha fiesta e non entra nadie, ou un risco que haxa
o mellor críticas, non críticas coherentes con rigor, senón críticas por botar abaixo o proxecto. Ademais, en Galicia temos algún exemplo de espacios abertos ao comentario que se desvirtuaron por completo. Como, por exemplo, recordaredes os foros de Bello Vieiros, por exemplo, que se desvirtuaban constantemente. Aí a miña opinión... A opción de filtro é perigosa, porque a opción de filtro, quero dicir, sí que hai unha opción de filtro, vale? Pero vamos, polo menos os espacios na rede que eu coñezo que teñen filtro de comentarios non teñen boa fama. A xente detesta bastante que os comentarios se filtren. Por que filtras este sí, este no? Hai unha posibilidade, hai moitas, pero... Hai decisión do propio Consello Editorial e a partir de agora este tema xa non se saca máis. Pero por esa razón, que decir, eu recordo na nosa terra de moitos anos que chegou un determinado momento que o pouco espacio que había para debate estaba toda a normativa, etc. Ao final era todo eso, non había máis que eso, e mesmo a uns niveis que xa casi persoais e tal, entón que tomaron no Consello de Redacción a decisión de a partir de agora ese tema se saca desta maneira. Me refiro que son decisións pola propia calidade do produto en sentido. Que ves nos propios xornais digitais diarios, que podes comentar noticias e a veces os comentarios que salen absolutamente que non teñen nada que ver nin co tema proposto, no caso nunha revista literaria, mellor se saen do que pretendes que se comente dos propios contidos da revista, pois a mellor para falar de política ou de temas que non tal, e se eso intentas frearlo, corres o risco de que encima se poña unha etiqueta de que imparte algo, censura. Que eres un censor ou que a asociación pretende tal coa súa red. Entón é un risco que eu creo que cando os criterios están claros que son públicos, porque iso é importante. Ás veces as cousas están moi claras de portas para dentro, pero non son públicas. Entón, escapaseche a imaxe que estás proxectando e o que entende a xente. Pero se os criterios están claros, por exemplo, publicarse os comentarios inmediatamente sen filtro previo, que eu creo que iso é interesante, porque ademais hai que pensar sempre en economizar traballo. Filtrar todo, non poden estar aí a remollo máis de 2 horas ou 3 os comentarios, senón xa non está funcionando. Publícase todo sin filtrar, pero no momento en que hai insultos, porque un insulto é un insulto, e todos me dá igual que alguén en algún momento non é exactamente, sí que sabemos o que son os insultos. Insultos, descalificacións e afirmacións sin fundamento, por exemplo, afirmacións que poden ir en prexuízo de unha persoa ou de unha entidade sin fundamento, eu creo que, que está máis que claro que se pode dicir públicamente que non nos vas pasar e que chegue un momento en que non nos pasas. E terás algún caso, porque sempre acaba habendo algún, pero que precisamente vas a aproveitar ese caso para mostrar que és firme nos criterios que tes e durante unha boa temporada acabaron os problemas nese sentido. Entón, creo que por ese lado non hai problema. En canto de que abras xanelas e non hagas a participación, aí sempre, cada vez que se abre unha xanela, ten que haber un plan de participación. Porque abrir xanelas simplemente hai tantas e tantas que como non chames ti a participación, entón non vai funcionar. Hai un gurú destes do mundo digital que se chama Todd Sattersten, que foi o que dixo este ano, non sei se escoitaste esa afirmación, cada libro é unha startup. É dicir, unha startup é unha empresa, normalmente se fala das empresas de internet, estas que empezan con unha idea original, que aínda é innovadora en algún aspecto e tal. Cada libro é un proxecto en si mesmo. Si queremos vendelo, si queremos que o leamos nosos amigos, non necesitamos máis que o correo electrónico. Pero si queremos vendelo, ainda que non teña prezo pecuniario, si queremos vendelo, ten que ter un plan. O plan ten que estar relacionado cos seus contidos, coas posibilidades de quen vai levar a cabo ese plan, co público no que estamos pensando cando facemos ese libro, e unha revista é exactamente igual. Pero eu diría máis, non é só a revista o que hai que vender de cara para fora, sino cada sección da revista ten que ter o seu propio plan tamén.
E cada unidade de contido dunha sección dunha revista ten que ter o seu propio plan tamén. Temos que saber para quen escribimos, como facérllelo chegar e solicitarlles amablemente que nos den a resposta que nos gustaría. Eso é o mío. E aí casi, ás veces funciona e ás veces non funciona. Pero sin iso é imposible que funcione. O feito de estar aberto, falamos dos comentarios da xente, aberto, comentarios que son xente que son escritores, escritoras, público en xeral, leitores, con seccións distintas. É dicir, se están no mesmo sitio, son seccións totalmente distintas, me refiro tanto que unha revista literaria, e logo o Consello Editorial, é dicir, o tema, todos os socios da asociación tienen dereito a publicar na revista, o Consello Editorial vai a filtrar a calidade. Unha cousa que eu pensei, perdón, que para xa penso na asociación. Unha cousa que eu pensei é que si tivese a revista un consello editorial que filtrase contidos, ese consello editorial non debía ser sempre o mesmo. É dicir, poderíase nomear un consello editorial para cada número da revista, suponiendo que haxa números, porque como estamos, claro... É que esa é outra pregunta, se vai haber números, un número ao mes ou cada 2 meses, o que sexa, ou vai ser unha fonte de publicación continua. Claro, se hai números, e se non por períodos, se non houvese números por períodos, sí creo que sería interesante que os consellos editoriais fosen mudando, digamos, en cada número se nomease un consello editorial entre os socios, e ademais consellos editoriais creo que sería interesante que fosen, por exemplo, heteroxéneos, vale? Heteroxéneos de todo punto de vista. Incluso se podían nomear consellos editoriais en función, por exemplo, se quere facer un número especial de alguna cousa, se podría nomear un consello editorial para ese número específico, ou poderíase encomendar con antelación suficiente a un consello editorial que definise a temática de un número. Entón, nomear un consello editorial e que ese consello editorial defina a temática de un número, por exemplo. Lo que dis, claro, debe ser un consello editorial para cada número no caso de que non fosen números, por exemplo, mensuais, porque senón penso que logísticamente un consello editorial ao mes é demasiado, non se fosen números mellor semestrais ou de períodos máis longos. E logo outra pregunta, sempre entramos en eidos de poder, quen elixe o consello editorial? A ver, claro, vale, a ver... Se lo vean así, eu creo que o que hai que tentar, se fai unha revista, estamos pensando nunha revista concreta da asociación concreta, non? Eu creo que hai que tentar que eses consellos editoriais estén formados por xente diversa dentro dos socios da asociación e que vamos, quen os elixe? Pois mira, elixe a asociación, a directiva ou algo así, vale? Pero que ademais a conciencia de que a final do percorrido, igual dentro de 2 anos, xa casi todo o mundo pasou por eles. Sí. Creo que o papel do Consello Editorial, que máis ten que ser un papel de traballo, me refiro que o tema de control dos materiais, as variables de control van a ser, eu creo que teñen que ser bastante pequenas, me explico. Sobre todo que ten que ver cos asociados, que é un tema que eu teño aí na cabeciña, non? É dicir, claro, é dicir, formas parte dun colectivo e se non tes o dereito a sacar unha produción túa dentro da revista da propia asociación sin que eso implique. Outra cosa son os números de encarga, non me refiro. Se vas a facer un monográfico sobre o teatro, digo un pouco tamén como experiencia miña en coordinar os especiais a género nosa terra. Podes buscar xente que controle o tema e que busque un número e que encargue determinados traballos. Entón aí xa faz un pouco a elección, encargas e se suma xente que non encargas, etc. Pero entrar nunha dinámica de consello editorial que implique, que vai a crear dentro do colectivo este me dixo que non a un poema, me dixo que non a un tal, eu vexo que se é un elemento, a revista é un elemento que aglutina, se é un elemento que suma, onde cada un, por súa humildade de creación, teña o seu lugar, pode ser un elemento dinamizador. Se é un elemento de
estos quedan fora, os outros tal, isto non me gusta o que manda. Podería haber seccións diferenciadas, é dicir, cando estamos pensando en criterios de calidade tal e cual, podería ser incluso para xente nova, descoñecida, pero que houvese e que iso fose a proposta estética de cada número dunha revista, non? En cambio, pode haber nunha revista como esta que estamos empezando a debuxar, pode haber seccións de repositorio de obra literaria, igual que hai en outros sitios, dos socios da asociación, se fose unha revista promovida pola asociación. Eu entendo o que te dis, claro, que é complicado. Eso teria que ser, eu cando estaba empezando a falar de tal, criterios de calidade, non sei que canto, pensaba realmente nunha revista feita por un grupo de xente totalmente independente, cada quen de seu pai e de súa nai que fan pola súa conta, pero non unha revista que sexa, se estamos que cada exercicio levamos máis aí, que sexa a revista oficial da Asociación de Escritores. Non me parece que se poda facer iso que estábamos comentando, claro. Xa digo, que posibilidade habería? Eu creo, pois que, digamos que os socios efectivamente podan publicar o que queren na revista, pero que dentro da revista xa unha sección de novidades, digamos, de xente nova ou tal, que aí realmente hai os criterios de selección do Consello Editorial de cada momento. Doris? Sí, claro, quizáis se fundiron as súas ideas, non? Eu estaba por ollo de o criterio de calidade, cada un, non? Esa liberdade que parece que todos precisamos, non? E agora o comentario necesario é que eu sigo pensando que, ainda que fose unha revista da asociación, o criterio de calidade debería ser para todos, o sea, porque eu creo que o máis importante dun produto como estamos falando é a calidade. Entonces, non todo vale. E todos sabemos que non todo vale, ainda que hai moitos escritores na asociación de escritores, pois o mellor é que non todo vale, e iso tamén debe terse en conta para a revista. Non pode ser un asociado, eu mando o que mando e sai publicado, porque eu creo que vai en prexuízo total dun produto de calidade que é o que queremos facer ao final. Por falar, aparte do marco teórico, por falar da realidade, non? Cando se fixo a antoloxía de textos sobre de Galeusca, creo que foi, non sei se foi de poesía ou foi de narrativa breve, nós, como tal asociación, recordo que delegamos, é dicir, non fomos os que seleccionamos nin os autores, nin nada, é dicir, que delegamos en 3 persoas que fixeron a selección de aqueles, creo que me parece que foi de poesía, ¿no? E me parece que foi publicada, foi feita en Euskadi en colaboración con Pamiela, me parece que era, ¿no? Entón, eu creo que sí, eso é importante, pero me refiro que temos que ver de facer confluir, é dicir, en canto que tampouco é un formato dunha revista que necesite 60 páxinas, e o que non entra 60 páxinas ten que quedar fora e ademais de selección por calidade, que eu estou de acordo, non? Que hai que publicar o que ten determinada calidade, non? Pero tamén estou pensando claro, digo, porque hai experiencia, non? Que nos públicas da xente que se la debaixa. Pensando nunha página web, podería haber unha sección onde os socios, por ser socios, teñen un acceso como se fose unha especie de blog colectivo. Os socios, por ser socios, teñen acceso a publicar cousas aí directamente, que saen nun chorro, e por outro lado, o que sería o número da revista, é dicir, ese é un lugar permanente de publicación para socios, se a revista fose un muro, sí. E por outro lado estaría a selección editorial do Consello. Eso, non sei, a mellor era un mal menor. O Consello non se fai responsable da calidade do que hai aí, cada vez non, aí se podería dicir aí arriba, neste espazo todos os socios e as socias da ELA polo simple ser feito de ser
teñen dereito a publicar aquí a obra que consideren oportuna. Como poñer, como se fose un bloque de ensaio, de ensaios literarios, refiro, os que o Consello considerase que dai destacasen máis, pois que formasen parte da... O que pasa é que iso sería xa como recoñecer públicamente que faz un concurso permanente. E eu, o ano pasado neste encontro, desde a parte do público, debatín sobre coa xente que estaba nunha mesa sobre premios literarios e sobre facelos implica e complica esas cousas e non vexas, que eu estaba a favor de que non houvese plicas, de que fose a cara descoberta a todo o mundo e non vais pensar que había xente que, como é lógico, que pensaba o contrario e que lle parecía unha idea disparatada a miña, que tamén está en todo o seu dereito. Entón, creo que iso sería como establecer un concurso perpetuo a cara descoberta que non sei se sería posible. A mí gustaría, porque, bueno, teño moito espírito deportivo. Volvo a pensar e a dicir en voz alta que me parece moi importante que as outras literaturas non sexan simplemente unha cousa extraordinaria nun repunchiño pequeno, sino que darlles máis relevancia é a maneira de garantir esa cadea de comunicación e de troco permanente, non? Perdón, está falando de outras literaturas como unha sección da revista? Ou, por exemplo, poderíase incluir digamos, as outras literaturas como unha parte de cada unha das seccións da revista? Eso sería unha cosa que habería que tratar. Eu, desde logo, a miña opinión personal sería incluir outras literaturas entre cada unha das seccións da revista. Atender a creación, atender a crítica e atender a todo. Se queres darlle relevancia, pois eu creo que é unha maneira boa. Eu creo que sí. Que opinades? Sí, verdade. Traducións. Sí. Unha idea que quero plantear e tamén a ver para onde nos leva, porque dicirlo de traduccións, as cousas traducidas e tal, é moi fácil dicilo, pero logo leva tempo. Pero, por exemplo, se a cada persoa que vai entregar orixinais, polo menos a xente de aquí, se lle pide que sexa en galego e en castelán, hai algo andado xa. As comunicacións co ámbito hispano falante, que eu, desde logo, non o deixaría de lado. Non quere dicir facer unha revista bilingüe para a xente de aquí, que a poda ler en castelán, se me escapan nomes, pero non os quero dicir, que non lembro, sino pensando en toda a xente que hai polo mundo adiante, non? E outra cosa que iba a dicir, iso de recibir os orixinais nas distintas linguas e ver tamén que xente estaría interesada en facer que tipo de traduccións a outras linguas coas que poidésemos facer intercambios, é dicir, conseguir que a mí me traduza ao inglés, por exemplo, ou ao flamenco, a cambio de que eu traduza a esa persoa a outra lingua tamén. Establecer unha rede de troco de traduccións non é tan complicado. Outra parte que quería comentar era con que ferramentas se podía facer todo isto para coordinarse entre eles sin necesidade de que o Consello Editorial se teña que ver ni cada semana ni cada mes. É dicir, que quede unha vez ao ano para coper xuntos si les apetece, pero que non sexa necesario. E para todas estas cosas que estamos falando, hai ferramentas normalmente gratuitas que se poden utilizar. A cuestión é saber que se quere facer, saber con que persoa se conta e organizalo ben. Pero normalmente non ten problema por ese lado. Unha sección de entrevistas tamén podría ser. Unha sección de entrevistas, a mí me parece interesantísimo. Y luego se me ocurre la periodicidad, que me parece, porque yo tomé hace 7 años así un proyecto era de creación, la revista, y falló la entera de creación, solo duró 7 meses. Porque éramos un grupo limitado de personas y la creación estaba limitada, porque era mensual, parecía mensual. El grupo de personas y la periodicidad, hemos dicho que era de creación y de... Creación crítica y referencia, no vamos a algo así, ¿no? Porque además non se trata só, creo, un pouco a fía do que acabas de decir, non se trata só de montar a revista, trátase despois de que eso se mova, ¿no? Claro. De que eso teña lectores, de que eso chegue a xente, de que eso produza intercambios, e eso é todo un traballo que é posterior á publicación e que ten que ser anterior á publicación da seguinte, e que leva tempo, claro. Que opinades da periodicidade? Deberías dicir outra cosa, di o que queiras. Un espazo para a promoción da literatura galega no exterior
Para a promoción da literatura galega no exterior, contactos, igual pequenas recensións de obras galegas, igual traducidas a outros idiomas, ou establecer contactos igual con editorias estranxeiras para facerte chegar. Claro. Eu, creo que o da proxección para o exterior da literatura galega é a miña opinión. Ten que ser unha das bases fundamentais de calquera revista literaria que se faga. Eu creo que, dado como está o panorama, a situación mundial, a situación galega en particular, como a literatura galega non se internacionalice xogando no mesmo terreo que outras literaturas internacionais e afortunadamente coas mesmas ferramentas técnicas porque están ao alcance de todo o mundo, o que pasa que hai que saber que se quere e que somos capaces de facer antes de facelo, pero eu creo que a súa saída pasa por aí, vamos. Non sei que opinades os demais non o que acabo de dicir, eu he dicho da proposta dela, de darte relevancia a proxección internacional. Eu creo que iso se podría hacer tamén son bloques de traduccións e efectuar unha visita de consulta que non tenemos datos externas da literatura galega. Que sabes que hai un fluido, iso que hai recensións sobre obras galegas traducidas a outras linguas, tamén outras linguas podes meter na mesma físicamente. Sí. Para darle precisamente que se unidade de... Ten un pouco esos complexos de que son pequenos, sino que hai algo que está feito. Co que estivemos falando aquí, a cantas das persoas que estades aquí vos entraron ganas reais de participar na creación dunha revista, sendo como falábamos que pode ser un esforzo medido, non? De dedicarlle unha hora a semana ou cosa así. Pois parece que temos quórum. Que paso damos a continuación? Pasamos unha folla, apuntamos correos electrónicos e comezamos a andar. Sí? Pois facemos. O que acontece é que queremos que ver as fontes de financiación e todas estas variables que saíron que son moi importantes, non? Como o Consello Editorial, que poden ser variables, pero ten que haber unha parte que permaneza, é dicir, na historia das distintas revistas que tivo a asociación contemporánea foi un número, escrita tivo o Consello e agora esta está sendo números monográficos sobre as distintas actividades da asociación en principio. De alguma maneira, habría que ver a maneira de que haxa unha parte que permaneza, que sexa o substrato estable do Consello, e ao mellor logo que cada número poida nacer específico. O tema de cada 6 meses eu creo que é un tema asumible, o tema de 6 meses é un tema asumible. Conste que 6 meses me parece moito, Ben, o que pasa é que... Empezaría por aí, pero con o objetivo de baixalo. Bueno, a hora da verdade quero dicir, a hora da verdade en fin, o que de sí, non? Pero si se teñen que facer outras cousas, non? É dicir, se me permites un inciso, pensar nunha publicación digital de periodicidade semestral parece bastante duro. Outra cousa sería que fixésemos unha publicación máis informal, máis diaria, de que houvese persoas responsables de cada día publicar certas noticias ou ese espazo de participación dos socios onde poden publicar directamente cosas, é dicir, que todos os días haxa cousas e que cada 6 meses publiques un monográfico sobre alguna cousa, sobre algún tema en particular, tema conceptual ou tema de outro tipo. Unha sección de novidades que pode ser máis moi definida, non? En todo caso, é vontade de facela e fruto da xornada de hoxe veremos que conclusións se sacan sobre a viabilidade de que unha entidade como a asociación poida ter unha revista de creación que cumpla con todas as variables que a calidad sexa determinante e ao mesmo tempo que a xente que quere publicar ten un territorio de publicar. O falar dunha revista digital, ves o mundo digital
contestaré moi rápido. A hora de plantear a periodicidade, eu primeiro vería o que nos custa sacar o primeiro número, en función do que custa, do que realmente se implica a xente, e todo eso valorar o que pode costar sacar o segundo. E a partir de aí tamén valorar que calquera cosa que estea na rede que non se mova nun plazo razonable, a xente deixa de ter interés. Entón, o mellor a revista si pode ser cada 2 meses, cada 3 ou cada 6 ou cada ano, igual que outras cosas da asociación que saen unha vez ao ano, pero mellor no sitio que estea alojado tens que ter movimento para que a xente vaya, se implique, para colaboracións e tal. Senón, non é como se non existe. O que dicías ti da periodicidade ou ver que podemos facer ou canto nos leva, eu creo que depende como enfoques, porque se depende o que a priori pareza máis relevante. Si dis, quero escoller primeiro a periodicidade, vale, pois escollo e logo penso con esta periodicidade que é o que podo sacar. Si teño moi claro que o máis importante é o formato da revista, entón penso o formato e digo, con este formato, con que periodicidade podo sacar. Por aí. Por a vosa participación.